Moi bons días! Hoxe toca a receita como sempre. E xa verás que receita. Veña, vin pa aquí comigo. Veña, vamos. Xa verás, porque hoxe hai unha desas receitas que con 4 cousas. Ademais, din por aí a historia que é como cando non tiñas moito que facer. Xa veredes por qué. Con 4 cousas. Neste caso, nós, como estamos no Tachebo, metémoslle un pouquichiño máis. Pero xa veredes que con 3, 4 cousas facemos unha receita tan saborida, tan destas que non paras de chuchar nela. Xa veredes. Patacas, ajo pollo. Boitei, xa un pijiño tamén, ajo pollo, porque non nos gusta cambiar as palabras. Isto é como dali do sur. E o ajo pollo, que non ten polo, xa veredes por qué, leva o seguinte. Mirade, aquí, un cachiño de melgacho. Ten tamén por aquí un pouco de perexil, unhas hebras de azafrán, temos as améndoas, uns allos, un par de ovos, que xa veredes como imos a finalizar esta receita con eles, é unha auténtica fantasía. Temos tamén un pouco de loureiro, unhas patacas, uns lagostinos para acabar de saborizar e, por suposto, un bo anaco de pan. E como vos dicía, empezamos a cociñar xa de xa, que a nosa compañeira Lidia, como sempre, tratando de, de facer as cousas o mellor posible, a ver que me dis ti. Vale, vas coller os lagostinos, Lidia, que che parece? Que tal, por certo? Como che vai a historia? Como che vai a vida? Pois mira, moi ben, teño curiosidade de ver como vais a mesturar o pan cos lagostinos, a verdad. Pan e lagostinos. Home, un bocato de lagostinos sempre foi ben, o que? Non, xa verás, porque esta é unha receita de allo pollo, que lle chaman ajo polo, e o que leva é un mallado despois. Acórdate do que che vou dicir. Vou a meterlle aquí, ti quitas as cabeciñas, que vou facer un caldo curto, metemos e vou un intre de nada ata a neveira. Aquí, un chisquiño de aove. Ti que dis? Pois mira, e por que lle chamarán ajo pollo, se non leva polo? Home, pois non teño nin idea, pero espera aí que xa verás. As lecturas din, porque eu empezo a facer as miñas historias de investigación. E sabes o que din? Que normalmente isto era un pratiño de cando non había moita comida. Vale, e que pasa? Que dicían as malas linguas que as nais dicían aos rapaces busca o polo, pero non había. O que resulta é que facían unha pataquiña daquela historia cun pouco de auga, un caldiño que tivesen a mau, e o que facían é un mallado con ese pan, esa améndoa e ese allo. Vale, ese é o que daba o sabor, pero o polo non aparecía por ningún lado. Ti crees que será certo? A min isto de enganar os nenos non me gusta nada, Ai, non che gusta. Hai que poñerlle o nome ás cousas, sabes? Teñen que saber o que están comendo. Lagostinos, langostinos. Patacas, patacas. Que pensas? Home, eu penso que os rapaces, as cousas tamén tal, pero nós, gracias a Dios, non vivimos tampouco esas épocas non que non había nada de comida. Eu quero pensar nesas nais e neses pais, vale, que estaban aí, que non tiñan que dar que comer, que había un pouquichiño de pan duro, receita de aproveitamento, pero que non podían. Ti como farías? É verdade, non, a verdade é que nese contexto tes toda a razón. Que claro, que ti pensas como pai, e que non teño que darlle comer ao teu fillo e tal, bueno, que non pase nunca máis, Home, non quero empezar a falar de cousas, pero ás veces o mundo está tolo e parece que se vai a dirixir outra vez a que hai algunha historia rara. Veña, teño o aceite quentiño, e o que vou facer de primeiras é coller o loureiro, vale? É un pouquichiño de allo. Facemos loureiro pa dentro, aceites esenciais que quentamos sempre, damos sabor, un toqueciño por aquí, pa este allo que empeza tamén a facer das súas, e eu o que estou a facer agora é empezar a aromatizar xa ese aceite para facer un caldo curto, mira. Vas a utilizar só as cabezas? Non, quero que se me das as peliñas tamén as botas. Vale, perfecto, eso é. Nós o que facemos, vale, Lidia, é meter as cabezas e machucalas un pouco. Por qué? Ese aceitiño e esas proteínas liposolubles que ten esas cabezas van a dar bastante saborciño a ese aceitiño. O que facemos tamén é botar un pouquiño desa verdura, neste caso, miro que teño por aquí. Que son restos, non? Restos, directamente, nas cascas que tal que están ben lavadiñas, metémolas tamén. Ti que? Practicas isto? Eu son moi fan da cocina de aproveitamento. Home, son de logo. non tirar, E o tema dos caldos tamén é de facer caldos e tal? E conxelalos. E conxelalos? Sí, non Que che teño moito digo? tempo. Sabes, para a xente que ten pouco tempo, pois mira, xa que pasas o traballo, pois faz cantidade e conxelas. Pero tens que ter un bo tamaño de conxelador que non todo o mundo ten. Un arcón que lle chaman ou non? Sí, pero para eso tens que ter espacio na cociña. Un arcón que non un halcón, Cuidado aí. O sea, sabes o que pasou? O espacio da cociña, nos, na casa da miña nai, había un arcón no sótano,
vale? Que é o típico, porque na cociña meter un arcón, quen ten unha cociña hoxe de 100 metros cuadrados para tal? E moito molan, Porque as cociñas, non sei tío que dis, pero é ese sitio típico de reunión de toda a xente. Vale. Bueno, en Galicia o ocio faise na cociña, por eso as lareiras estaban na cociña, porque era a zona quente da casa, non? No Aí inverno. aí o temos, vale. Esas casquiñas, imos sacando, vaya, vou coller unha pouquiña máis, e imos sacando, porque tal. O que vou coller é un pouquichiño de auga, vale? Auga que imos vetar por riba dese fritura que temos agora, dese tal que empeza a fumear xa de contado, Non e xa vexas- verás como 20 minutos, Lidia, 20 minutos ou 15 e temos un caldo feito. Non vexas como cheira, Home, son esas casas que me estás dando. Isto, mira, que importante o que me acaba de decir. Un pouco de loureiro, vale? Un allo, un poquichiño de aceite, eses recortes e os lagostinos, cascas e cabezas, nada máis. E empezamos a ter xa ese caldo. Caldo que despois fará que cociñemos a pataca e toda esa historia. Bueno, outra cousa, Lidia, que a min isto apeteceme saber un pouco tamén. Pan. Agora xa sabes que o pan vai po mallado. Fas mallados ti nas receitas? A min encántame os mallados nos guisos para espesar a salsa e darlle un punto de sabor. Pero sobre todo a miña base dos mallados é o loureiro, o allo e o pan. E se pode botarlle un froito seco, gústame. Pero, por exemplo, gústame facelos diferentes, como utilizando anacardos, por exemplo. Anacardos, pistachos, un abelao que teñas na casa. Sí. E o tema de pelar lagostinos gustache? Mira, a min hai certas actividades que considero como de mindfulness. Ti sabes o que é mindfulness? Isto que falan agora da atención plena? Pois hai... Mindfulness é isto que como concentrarse moitísimo e coñecerse a un mesmo, algo así. Non necesariamente. Poñer un foco de atención no que estás facendo sin pensar en outra cousa. Ti parece que eres multitarea, verdad? Eu son bastante multitarea, porque non parezco un home, verdad que non? Empezo, eu falo, tal, conto, canto, cociño e tal. O sea, que mindfulness para ti, como que che relaxa. É poñer o foco de atención en unha actividade para deixar frenar a cabeza. Só poñer o foco de atención no que estás facendo. A mí pelar lagostinos, reláxame. A tomar, reláxame. A min non, Parezo aquí que como lagostinos todos os días, Bueno, vai a home, no, pensar. pero de vez en cando, ben que tal. O que vou facer é, vas lavar as mans, sin problema. O que vou facer é separar isto por aquí, metemos unha limpeza a esta tábua e xa temos o primeiro candrabeicho feito. Mirade, o que fago é, collevos isto pa aquí chimpo o lume, meto un pouco de lume para aquí, vou cerrar. Este caldiño agora non vai nin con sal nin con nada. Por qué? Porque despois así, cando estamos facendo a receita, pois botemos o sal. Pero que imagínate que me sobra un pouco, quero facer un arroz, algunha historia. Que fago? Pois despois xa botarei o sal. Así sempre controlamos desde cero como vai a historia. Mirade, nós aquí, isto por aquí. E por aquí facemos esta historia. Se me colles as améndoas, perfecto. Veña. Vale, porque vou tostar un pouquichiño nelas. E, como estás aquí, rollo traballo que che tal, collemos os allos e pelámonos tamén un anaquiño. Mira, deixote por aquí, un cunquiño pequeno, neste caso, é suficiente para que empecemos. Fago pelos? Sí, vamos a pelalos e machacalos ben, porque imos a tamén fritilos un pouco. Primeiro, esas améndoas, vale? Metémolas por aí, o caldo empeza a ferver e empezade a pensar xa na arquitectura do prato, como digo eu. Vale, unhas améndoas, tostámolas un pouco. Vale, vou coller un cunquiño, perdoai un segundiño. E as améndoas con pelos ou en pel? Vale, pois é unha boa pregunta, Lidia, fíxate. Neste caso, eu normalmente se teño a pel, o que fago é tostalas un pouco para deshidratalas e que despois poder machucalas mellor. Pero, por que che estou dicindo que tal? Se non tiveran pel, moi posiblemente, igual xa as fritía tamén. Pero non quero que se queime, vale, esa peliña primeira. Entonces, neste caso, estou a facer esta historia así, vale, para tostalas un pouco, que xa ves ti, hai que ter moito tino, vale, sempre estou mirando nesta historia. Cando temos aquí unha améndoa con esa peliña tal, cando vai collendo un pouco de tostado e tal, xa empeza a olir. Sabes aquí a que me recorda a min? Como a manteiga. Vale, ese ulido do froito seco que se empeza a tostar un pouco. Nós, neste caso, temos eso aí. Os allos ben machucadiños por aquí e o que podes facer tamén é cortar unha rebandiña de pan. Vale, perfecto. Aí, pan. Mira, e se mercamos a améndoa xa torrada, como ves? A mena torra tamén valería, que non leve sal. Vale. Ti son tal partidario un pouco pois de botar o que teño na casa, neste caso que teño unha amenda que tal, que teño que aproveitar con un pouco de sal, controlo que ese pouco de sal non lle vou botar o caldo despois ou a mallada, hai que saber un pouco contextualizar. Pero se teño tostada, perfectamente, porque non valería. Unha rebanda de pan ou dúas? Rebanda directamente, aí, así, como che vai a cousa. Eso ainda estamos esperando a que ferve. Agora, chorriño xeneroso cun pouquichiño de aceite, non pasa nada, e o que facemos de primeiras é botarlle isto. E vamos a botarlle pouquiño lume. Por qué? Por que lle botamos? Porque non se nos queimen os allos. Nin se cho corre. E así, imos aromatizando ese allo e imos facendo tamén o que temos que facer, que é fritir o pan. Así que ti, mentras eu fago isto,
A pelar patacas, veña. Veña. Ai, ahora sí. Que che parece? Lidia, vale pa todo. Mindfulness de patacas. O sea, pero ti tamén buscas o máis... O sea, entonces ti non é que sea lagostino, nin é que sexa unha cousa, é que directamente fagas o que fagas intentas buscar o lado positivo, non? Bueno, intento buscar parar a cabeza, sabes que a cabeciña non para? Ai, a cabeciña non para, a miña sí que non para. Tú pensando que vou facer mañá de comer. Non che pasa moitas veces o que en plan, é que fago? A veces é aburrido, Creo cho ben, A veces, pois a min non me parece nada aburrido, a min pareceme unha cousa ben bonita de cociñar. Pero así, como eu tamén quero saber, tamén sei que de nutrición andas ben abondo, porque xa sabe porque é nutricionista, Rosa. Quero saber unha cousa importante, ahora que estás ca pataca. Teño sempre a mesma dúbida. Vale, penso, son glícidos, son hidratos de carbono, son tal. Que pasa ca pataca e cos diabéticos, Lidia? Claro, hai moita xente que pensa que as persoas con diabetes non poden tomar patacas. Sí que poden tomar patacas, o que pasa que vamos a dar uns nutriconsellos para tomalas da mellor xeito posible, non? Para que perxudiquen menos as glicemias, non? Que as glicemias é o azúcar en sangue, non? Que os diabéticos sabemos que lle sube con máis facilidade. Bueno, hai unha cousa que a pel, esta pel da pataca, é onde está a fibra da pel, da pataca. E a fibra fai que non eleve tanto o azúcar en sangue. Polo tanto, aquelas elaboracións onde podamos manter a pel da pataca sempre van a ser beneficiosas, pois, por exemplo, os cachelos ou as patacas ao forno. Vale, e comela a pel, estamos falando de comela. Comendo a pel, claro. Vale. Despois, outro nutriconsello para se temos diabetes utilizar as patacas, sempre acompañadas de verduras, vale? Moita proporción de verduras no plato, non só patacas, que non sexa guarnición solo patacas. O mítico galego que pon aí unha cunca de patacas, un bistec e tal, mételle uns feixós, mételle, eu que sei, unha ensaladiña de tomate, algunha historia. Exacto, en maior proporción que pataca. Por qué? Porque esa fibra que teñen as verduras tamén vai axudar a que non suba o azúcar en sangue, non? Perfecto. E un truco, isto máis curiosidade, non? Para frikis da nutrición, é que sabes que si cociñamos con antelación as patacas, por exemplo, esta xente que ten que deixar a comida feita o día anterior, Sei do que me vas falar, ou sí. pola mañá, se deixamos a refriar esta pataca, vai nos elevar menos o azúcar en sangue, aínda que despois a teñamos que requentar. Como lle chaman a eso? Almidón resistente? Almidón resistente. Almidón... Mira que sabe, Espera, home, que eu estou lendo todo o rato. Ademais, estás moi informado. Non, escoito-te tamén falando, tal, cando estás aí fora de cámaras e tal, e pim, apréndese todos os días. Pois entonces, unha ensaladilla, por exemplo, varía perfecto para un almidón resistente. Exacto, además a ensaladilla leva verduras, leva tamén algo de proteína que tamén nos axuda a que non suba tan rápido o azúcar en sangue, non? Pois a ensaladilla leva o atún, leva o ovo, que son fontes de proteína. Perfecto. E pode ser unha maneira ideal de que unha persoa con diabetes coma a pataca. Bueno, pois iso me parece maravilloso. Pois mira o que facemos nós. Temos as patacas aquí peladiñas. Patacas a casa sabemos 3 ou 4 trucos para que os diabéticos podan usalas perfectamente. Aquí, xa co lume apagadiño. Vale, temos isto aquí acabando de fritir un pouco para despois que enfríe e facer o machucado. E o caldo, aquí, a puntiño de ferver e en 10 minutos témolo listo. Así que, nós o que facemos é esperar nada a que isto este preparado e Lidia máis eu despois unha pataquiña, un machucado que como todo é mindful, e xo lle gusta, pois que fai o chollo, non pasa nada. Chisquili chasqui! Estamos aquí, veña! Pois xa teño prácticamente todo feito, inda que me falta cocer a pataca, facer o mallado. O máis importante é todo tostadiño, Lidia, e o caldo xa. Ven para aquí un segundiño, Mira como arrecende isto. Isto para min é a base da cociña, pero de calquer cousa. Canto tempo ten que Dun estar? arrociño, dun tal. Cando é peixe, 15 minutiños, unha cousa así, e o que fago despois é, fora. Vale, din que parece que saco os amoníacos e tal, para cando tal, e que non é moi... Non é unha carne do tuétano, tal, e collendo as cousas que son 2-3 horas. As cociós 15-20 minutos e despois repouso, como unha pequena infusión tamén, Bueno, máis creo ou que é menos. asumible, non? Que a xente non ten tempo para cociñar, pero ao final 15 minutos tampouco se tarda tanto. Enerxía tamén, sigo que menos lume, menos tal, menos tempo, e tamén aforramos un pouco de parné. Martín, hai que pensar un pouco de todo. Vale, agora, ajo pollo, que era o mallado, vale? Unhas améndoas, vale? Pois unhas amendiñas por aquí, vou coller, eso sí, un chisquiño, vale? De sal. Pensarás ti ou dirásme, vale, ese aceitiño, acordas todo o aceite do pan e do tal, e dirás ti, aproveitámolo. Mira, como non queimamos nada ese pan, ninguna historia bendita, vale, e temos ese allo, temos tamén o aroma dese aceite. Polo tanto, eu, cas améndoas, vale, ese chisquiño de aceitiño e eses allos van para aí. Claro, porque colle todo o sabor do allo das améndoas, claro. Exactamente. Neste caso,
vale? Podo coller un chorriño daquele aceite, pero, digo eu, se teño aquí, é unha ove, é un aceite bo, non está queimado, non subimos a temperatura, non fixemos tal, e aquí sí que empezo, vale? Un pouco a machucar. Ao principio, vale, como sempre, o mindfulness de que ti falas, mira, aí teño Estaba pensando nisso ahora mismo. Sabes o que estou pensando? Mira, ui, Aí vai. salta unha, Ti tes salta. demasiada enerxía, pareceme a mí. Isto é como sempre, e vas metendo, eso sí, un pouquichiño tamén de pan, vale? Neste caso xa agarrou, vale, non agarrou de todo. Sabes que é mellor para isto? Un pouco de sal graúda, da sal gorda, vale? Claro, porque axuda, Axuda a que non se vayan esas historias. Eu estou empezando a darlle así un pouquichiño, algún cachiño que se quédase, dame igual. E o que fago agora, mira, o panciño ben posto, e empezamos a metelo aí e sacámoslo. Así que agora practícame ese mindfulness. Veña. Vai metendo ti. Porque nós o que imos facer aquí é botarlle lume xa a esta potiña, un chisquiño de nada, de aceite, de nada, porque imos facer como un pequeno refrito desta pataca. Aquí imos cortar como se fora un caldiño. En cacheliños, pero así. Como lle chamas ti a esto? Por que os curtas así? Pero, home, isto porque salten un poquinho máis de almidón. Ah. É como escachar as patacas, cachealas en algún sitio. Aquí miña aboa decía, hai que escachar as patacas. Fas como un pequeno corte desta maneira e despois tiras. Que fais como un que pequeno faga ruido. ese son, ¿no? Que faga ese son, como que rompe. Eso parece ser, que é verdad, solta un pouco máis de almidón e parece que quere engordar un pouquiño tamén esa salsa. Que? espesa. Hai mindfulness aí ou non hai? Ai, a mí encántame todo o que sea liberar enerxía que teño dabondo. A min parece maravilloso que che encante, porque son cousas que deixo de facer, A min, sabes o que pasa? Que además tamén esta parte de compañía e tal tamén me ven ben na cociña, senón non paro de falar. Claro, así tes auto traballando para ti. Sécaseme a boca, bueno, traballando para mí non, que tamén probaralo, non? Ou comerás. Bueno, Ai, esta é a Lidia. miña parte preferida. Ai, amigo, que... Eu estaba pensando tamén que unha vez que tes as pataquiñas, o caldo, ímolo coar, vale? E imos ir meténdolo por aí. Así que, nesto, xa directamente o que imos facer é meter as patacas, cocelas 10-15 minutos e despois empezamos co peixe. Vale, parece así máis ou menos equilibrado, quería saber eu, A ti que che parece que isto sería un primeiro plato ou un plato único? Primeiro plato ou plato único? Bueno, pois sería casi un plato único, oye, vos non sei, faltaríalle algo a esta historia? Eu creo que a nivel nutricional faltalle o máis importante. Ti que crees que pode ser? Bueno, igual unha verduriña, unha historia así e tal. Pode ser unha ensaladilla de tomate, por exemplo, podese botar? Por exemplo, non sei se co caldo casa ben, pero hai xente que lle gusta mesturar ensalada cos caldos, cos platos de A mí me encanta, culler. sabes o que pasa? Que tamén, isto tamén é un pouco gusto. Sabes que non facer un caldo, vai quedar como un guisote, así algo espeso. O sea, eso tamén é que che gusta moi aguado e tal. Mételle ben de caldo, que veredes un pouquiño máis. Eu non, vou facer o contrario, que quede unha salsiña algo trabada. Claro. Vale, e de todas formas, pódese tamén mesturar ou de repente podo dicir eu, vale, pois, por que non collo tomo de primeiro unha saladiña de tomate ou tal? O que? Non, dime ti, mellor Pode ser, ti. pero a xente que non lle gusta a mestura de ensalada co guiso, Sí. algo en quente, que verdura lle pegaría, casaría ben con este guiso? A ver, claro, verdura, porque isto é unha pataquiña, unha cenoria tamén sería máis ou menos un tubérculo, tampouco vale, pero... Cogomelos, Uns cogumelos, perfecto, un pouco de brócoli por tamén. exemplo. Vale. E que sabedes que pasa? Que é moi importante que a metade do prato sexa de proporción de verduras e hortalizas. E como esta receita non leva nada, podemos completar con outra elaboración. Home, eso pareceme ben, outra elaboración, pero tamén podría ser, farías no segundo plato ou na mesma, Ou non? na mesma, se Claro, casa, por exemplo, para min os cogomelos casan na mesma, non sei para ti. Para min perfectamente casaría, pero tamén un puñado de espinacas, Por En plan, exemplo. metos aí a última hora cando meto o melgacho, que non falamos nada dele. Se sabes que o melgacho é un tiburón. Sabía, é un tiburón pequeno. É un tiburón pequeniño, ademais teño unha anécdota, ti non sabes, vas flipar. Unha anécdota boísima. Unha das veces que fun a facer pesca submarina, que todo o mundo na casa sabe que fago pesca submarina, vale, estaba eu tan tranquilo e metíme así con unha rochiña tal, estaba metendo así a cabeciña por o tema. De repente vi unha cariña tan bonita, falo en serio, uns ollos así como de gato. Vale, e tal, eu non lle din, non lle tirei, quedeime mirando e dixen eu, que cousa chula que está aí, que cho. E collín que a punta do fusil, e metinlle así un pouquichiño e tal, e de repente, saliu, o melgacho, aí, bonito. Non tiña moito máis tamaño que este, pero con esa cariña, e non quise matalo. Douche pena. Non sei, parece moi bonito demais. E se non fose bonito non che daba pena. O sea, os feos non teñen dereito de existir. Sí, home, sí, non me refiro, pero como non coñecía, eu sabes un sargo, xa sei que tal, xa sei como sabe, digo, pum, pa dentro. Pero medio que me foi, que era bonito e que me asustou. Vale, vou dicir, é que me asustou un pouco, digo, moi cago, a ver se vai ser unha familia do tiburón, porque tiña unha aletiña pequena,
Oh, amigo, non me digas o qué, pero non lle din. Home, fixo ben, ves aí a molestar. Mira, que tal ves isto? Eso vexo perfecto. Vale, ainda ten aí un par de miolos, hai que darlle un par de Veña. cousas máis, pero ainda que quede un poquitiño así graúdo, que non sexa unha pasta, porque podemos meter pois, un robot, tamén se quixéramos, pero gústame que teña algo tal. E que as patacas, xa, así, ben postiñas, mira o que facemos. Isto, botámoslo por aquí, e empezamos a ter todo ordeado, e xa me dirás ti o olor que vai sacar daqui. Mirade, collemos un coador, vale? Xuntamos isto para aquí, temos iso aí, e o que facemos é directamente este caldo e empezar a traballar. Mirade, e xa ferve de contado, polo tanto, agora o que facemos nós é cubrir mínimamente esas patacas para que cozan, vale, esos 10 minutos, e despois, con ese mallado feito, botámoslo e miramos como espesa. Que digo eu, que lle quero un poquinho máis de salsa, como na casa, un pouco máis. Que me gusta ben espeso, un pouco menos. Isto tamén é pos gustos. Sabes que as receitas, pois nunca fai un ajo pollo destes, non vas facer ti igual que a min. Parecido, como sempre, pero vaslle darde o toque, Lidia. O sea, que de entrada non lle botamos moito, porque ao final é unha elaboración curta, non? Que licuá. Ahora queremos que tal. E sobre todo, mirade, eu o que teño aquí é esa pataquiña simplemente cuberta. Agora sí, o que vou facer é darlle un chisquiño simplemente de sal para despois probar e temos eso por aí. Así creo que xa o tes. eu, Mira, a isto, ver. directamente, está perfecto. Mirade, aí o temos, ben mallado, algún cachiño de pan que ahora tamén se vai recocer por aí. Collo esta culleriña, mira, Lidia, é pa dentro, vale? Isto, que se vaya cocendo todo. Sabes o que me falta tamén aquí? Que Que podemos necesitas? mallar un pouquichiño. Fai unha cousa. Colle ese pouco de azafrán e meto aí tamén e rapidamente malla nel. Aí, exactamente. Facemos, vale? Eso xa empeza a coller sabor. Agora, esa salsa, o que vai ter que facer que é, pois un pouquichiño, ir collendo todos os sabores, vale? Ese caldo xa ten algo de sabor, esa pataca xa fixo das súas con ese almidón do que falamos, perfecto. E mira o que fago eu. Este sí que é truquiño, Mira, un pouquichiño de auga, de nada, aquí, en medio, sabes o que fai? Como infusionar ese azafrán, vale? Entonces, nós facemos este chisquilichasqui así, E aproveitamos todos os restos do morteiro. Eses restos todos fora, esa pequena cor, ese sabor dese azafrán tamén aí metido, e metemos, vale? Como xa está fervendo a cachón, ora que temos que facer nós é darlle unha pequena remexida, tapar tranquilamente, vale? Lume pequeno de todo, e esperamos 10 minutos, 15, a que esa pataca este a puntiño para botarlle xa eses lagostinos, ese melgacho, ese par de ovos que vas flipar a historia final que vou facer. Chisquilichasqui! Estamos aquí, veña. Así que un pouco de tomate, dis, non? Pois xa ves, Lidia, xentiña da casa, todo listo. Esos ovos, para que serán? Espera un segundo. E batidos, ademais, nun caldo. Que che digo agora, xa verás, ti tranquila, non pasa nada. Aquí temos isto xa no seu, casi no seu puntiño, como me gusta a min. Mira como empezou a trabar a salsa. Espera que xa ensino aquí. Pero como cambiou a cor, É como cambiou, ese azafrán, esa historia, un pouco todo, non? E temos aquí ese puntiño de pataca que empeza a desfacerse, mira, e xa aí. Nese punto, con ese pan, con ese alliño, con eses cheirumes que saca, o que imos facer é o seguinte, coller un pouquichiño, colleme unha táboa que teño aí, vale? Porque era ben o protagonista. O melgacho. Mira, poñemos isto por aquí. Collemos o melgachiño que temos así, vale? E facemos unhas rebandiñas, imaginadevos, pois unha historia así, vale? Para que vayas encontrando. Hai moita xente que di, tal, pero como faz? Home, podese facer os lomiños en cachiños como o cazón en adobo, estas historias. A min, pareceme que así queda macanudo, vale? Facemos unha historia. Mira o que vexo aquí, que isto xa vamos a deixar. Fíjate, mira. Este cor, a ven que ven aquí, compañeiro, ensíname un pouco eso. Ves esa pinchiña? Por iso que che dixen que é como un pelaxe así que ten esa pel que parte ainda desa aleta caudal que ten, desa aleta dorsal neste caso, vale? Que é como de color así pardiño e con unhas pinchiñas como se fora o guepardo do mar. Non é complicado de limpar así. Home, isto é tal, isto pode ser directamente, se ten un pouquichiño porque non che deteron, metes un corte e acabouse, pero claro, o pelexo é como como diría, é como unha lija, vale? Igualiño con unha lingua dun gato, Vale, isto poñémolo por aquí e o que facemos nós é un pouquichiño de sal e pementa directamente aquí, vale? Isto que non falte nunca, vale? Así, un pouquichiño de sal de nada, porque xa ten un pouco de cal, de sal tamén, toda esa historia, xa probamos, máis ou menos, ti probarás despois, vale? E empezamos a traballar desta maneira. Mirade, aí, aí, aí e aí. Isto é unha talliña máis, veña.
Ainda que non teña moita auga, vale igual, non? Fais igual. Vale, por eso temos o caldo. Acordaste o que falamos antes en plan, como facemos co caldo, como facemos con esa historia? Pois ora, pouco a pouco, metemos aí unha lavada. Eu creo que cando poñamos o lagostino, 4 minutos con ese corte, con ese dedo de que puxemos de tal, é máis que suficiente. Botamos tamén eses lagostinos, mirade, por aí, así, traballando. Xa me tarda, Claro, ahora empezamos a ver xa. Ahora entendes un pouco máis a historia. Claro, hai que velo para crelo, non é como as meigas que non se ven e cree todo o mundo nelas. Vale, eso por aí. O que fago eu é un pouquichiño máis de caldo porque vexo e apetéceme meterlle, vale? E de repente o que facemos nós é cortar un pouco de perexil para o final de todo. Pero, mira, levantamos lume, un minutiño. Chimpo esto de aquí, vale? Vou poñelo por aquí. Unha auga, Lidia. Mira isto, unha auga de nada porque vou coller ese perexil. Vale? Collemos así, collo un manoxiño del. Vale, imagínate. Este vale máis que o suficiente para min. Fago o seguinte, os talos non os quero. Pa o caldo sí que os gardo. Mentras isto empeza a ferver, arremexío un pouquichiño dela así. Taca, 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 como digo eu. Eso que empeza a coller cor, ollo cos peixes e con ese punto, a mí non me gusta nada que se pasen, vale? Isto, máis ou menos, no seu sitio, e agora ven o truco. A ver que vai facer. Mirade, collemos unha culleriña. Así, en fío, mirade así, como é. batido. Xa verás, por que? Na auga. Ai, amiga, o que che vas a aprender agora, porque o que estamos a facer é darlle un pouco de textura, encontraremos un pouquichiño de ovo que vai a empezar a callar con esa temperatura, vale? E xunto con todo, vai facer que isto xa non sexa unha de posguerra, ni de empreguerra, ni de nada. Ten pa todos. Mirade, facemos ese fío como unha sopiña que xa non é a primeira vez que facemos, mira como empeza a callar, directamente facemos un pequeno remexido que se vai movendo todo e agora verás como eso calla, rollo torteña francesa, pero que vai cubrindo tamén esa pataca, esa historia, e simplemente con eso apagamos. E con ese lume, e con ese calor residual, tracatrá, dentro dun anaco, perexil por riba, chisquilichasqui, e a lamber. Hoxe cociñamos patacas ajo pollo. Comezamos facendo un caldo, engadindo nunha pota un dente de allo, loureiro, cabezas de lagostinos e un pouco máis tarde os recortes de verduras, rustrindo uns minutos para cubrir de auga. Mentres, tostamos unhas amenduas que reservaremos. En a mesma tixola, engadimos un chisco de aceite para fritir unhas rebandas de pan, un par de dentes de allo, que machucaremos xunto cunhas febras de azafrán nun morteiro. De seguido, nunha tarteira, cun chisco de aceite, engadimos as patacas escachadas, botando o caldo xa feito cun chisco de sal e o mallado, para cociñar uns 10-15 minutos. Tras ese tempo, cortamos o melgacho en anacos e salpementamos para engadir a tarteira xunto cos lagostinos e un par de ovos batidos para texturizar o noso guiso. Só queda remexer un pouquiño de perexil picado por riba e chama a familia que comeza a papatoria. Ahora chegou a parte que máis me gusta. Pois ti dalle, proba aí que aquí temos, amigos, o plato de ajo pollo tuneado no estachebó. Ese oviño, esa pataca, ese lagostino, ese melgacho, xunto con ese mallado de pan, allo e un pouquichiño de azafrán, esas cousas. Como está iso? Está chebo. Amigos, a comer, a facer ajo pollo o que queirades. A cociñar como sempre. ¡Auriño!